Moreira, Xan, Víctor. Bueno, imos aló. Saltamos suíces, a ver deliberaron. que tal. Sí, porque ahora chega un momento importantísimo. Veña. Bueno, hoxe a portavoz do xurado vai a ser Monse Rivera e ela nos vai a contar como fixeron as nosas parellas a volta do demo de Beade e máis os maragatos de Candeán. Moi ben. Bueno, comenzo ca parella nova. Decir que Laura e Daniel saíron con moitísima forza e moitísima enerxía, aproveitaron moi ben o espacio. Foi unha pena un puntiño aí que se lles foi na jota, e aínda así souperon sobrepoñerse e na muñeira saíron aínda con máis alegría. E tamén foi unha pena que no último punto da muñeira houve aí un problemilla de ritmo, pero bueno, aínda así dámosvos a noraboa, unha parella tan nova, tedes moitísimo mérito. Forte aplauso. Moi ben, forte aplauso. Para a volta do demo. Seguimos con valoración. Os maragatos de Candeán. Os maragatos fóronse a puntos moi tradicionais, unha escolla bonita. Decir que Miriam fixo caso aos meus compañeiros do xurado e chiscou nos ben os dedos. Ahora xa postos a dar outro consello, se o queres seguir, un pouquiño máis de soltura nos brazos xa sería perfecto. Xa que da cadeira e dos pés non temos nada que decir. Moi ben. Lois, moi ben, eres un bailador con moitísimo futuro por diante, levas os brazos moi ben, o corpo moi ben colocado. Si queres traballar un pouquiño máis o que o rebote, e o que nesta parella máis nos chama a atención é o compenetrados que estades, o ben que bailades un co outro, como vos mirades, como sonrides. Dá a impresión de que estamos diante dunha parella que leva 20 anos bailando xuntos, cosa imposible, non? Pero a impresión que dades é isa. Se cumplen anos outra vez, pero non cumpliron a semana pasada, non pode ser. A Lois tocou ya a semana pasada. Quédenos o agarrado, non? O agarrado, que aparte Monse experta en agarrados. Pois o valse estivo ben bailado por ambas parellas. Quizáis a parella da volta do agro foi un pouquiño... Tiveron aí como problemillas de ritmo, pero bueno, perdón, volta do demo, xa me estaba dando conta. Tiveron aí lixeiros problemillas de ritmo, pero levárono moi ben e bailaron un agarrado como a mí me gusta, ben apretadiños os dous. Na parella dos maragatos, a min os meus compañeiros dixeronme que en vez de mirar para vos, hubo un momentiño que estaban mirando para a miña cara, porque estaba embelesada mirando as vosas caras. Era un placer vervos bailar. Un día temos que sacar planos das caras dos xurados que están controlados, están absolutamente concentrados. Bueno, moi ben, valoración definitiva, claro, xurado, porque así é o xogo e así o concurso. Pois decidimos que a parella que ten que vir para a semana que ven é os maragatos. Os maragatos volven outra vez. E moitas gracias a volta do demo. Moi ben, sí, señor. Moi ben, estupendamente. Bueno, pois a vindeira semana vémonos de novo con eles. Moitísimas gracias e felicidades. Atención, Lolita esta noite ven con sorpresa. Vai nos cantar en galego Anduriña. Anduriña, esa canción